E isto a un amigo meu que cando eu tiña 6 anos tiña el 22, 23, e foi un dos moitos paseados da Guerra Civil. Tardei 40 anos en escribirlle este poema. Está escrito no 76. Pasaron Sabana e Meiraus de Lardo, poucos os viron, todos se fiaron. A vistar Teixeira fixeron alto, xunto a Cova Grande escolleron campo. Volteou no aire o primeiro disparo, houbo logo un segundo, un terceiro e un carto. Guindaron ao fondo sin rematalo, botaron tras dil seixos e lanchos. Algo viron e ouviron, pastores do gado, e trougo recado a probe co saco. Foi o concello de Parada sacalo. Tuveron que por 2 liames atados. Preso da cintura baixa seu paín baixo, ato con fibelas e lazos cruzados. Soben a Manuel morto, logo pai de anos, pórtano en andas polo monte Lampo, atravesan lugares por un foco de espanto, marcados pasos apelotonados, o que foi a pé, en andas tornado hasta Sabane, ata o adro. Volta real arriba, concello calado, agora co solo silencio cargados, a parada chegan, estáse agardando diante da casa o pobo acircado. Eilí viñeu, nino de 6 anos, da mai as irmás, o pranto máis alto, até que unha a unha se foron esmallando. Din que eran 4 os que o pasearon, e que todos iles morreron arrabeados. 4 eran, son, nomes que calo. Cómprense liste, 40 contados. 1976. Sanos, da mai as irmás, o pranto máis alto, até que unha a unha se foron esmallando. Din que eran 4 os que o pasearon, e que todos iles morreron arrabeados. 4 eran, son, nomes que calo. Cómprense liste, 40 contados.